Finalmente, o Executivo boirense cumpriu cos prazos previstos e o mercado ambulante volverá á Avenida da Constitución o próximo martes. Nos últimos días mantiveronse xuntanzas cos vendedores para delimitar o espazo que ocupará cada posto na nova localización, co fin de axilizar a montaxe. Estamos traballando nestes últimos compases da semana para deixalo todo e a nosa intención é, bueno, a nosa intención non, se vai materializar o martes 17, pois tendremos xa trasladado o mercadillo aquí na Avenida da Constitución. Na última xuntanza cos propietarios dos postos acordouse tamén celebrar o mercado os días 24 e 31 de decembro, co fin de aproveitar a gran afluencia de xente nestas datas festivas. De feito, non só van a estar este martes, senón que o martes 24 e o martes 31 tamén vai haber mercadillo. Un total de 86 postos instalaránse entre o cruce da rúa Norberto Pizjuán e a rotonda da Banqueiro. Está previsto que o número poida aumentar nun futuro, posto que aínda están en fase de regularización aqueles que estaban pendentes de pago e solicitaron aprazamentos. É un proceso de que todo o mundo se puxese ao corrente de pago. Hoxe estivemos marcando xa a zona por sectores. Ahora a tarde temos unha reunión cos representantes e xa o luns vamos a ter a última reunión de asignación para o martes xa estar colocados.